boas noites, falamos de deportes. O Club Natación Boiro organiza este venres un relatorio sobre o deporte competitivo e o rol das familias na iniciación deportiva. Este evento terá lugar na Casa da Cultura Ramón Martínez Acachada a partir das 7:30 da tarde. O Club Natación de Boiro, coa colaboración do Concello Gealsa e Emerson Ramírez, vai contar este venres a partir das 7:30 da tarde cun relatorio no que se pretende expoñer e asesorar sobre o deporte competitivo e o rol das familias na iniciación deportiva. O acto vaise desenvolver na Casa da Cultura Ramón Martínez Acachada. Está aberta a todos os pais e nais e deportistas en xeral, e dende o club creen que a familia é unha das partes fundamentais na iniciación da práctica do deporte. Por eso, a importancia do relatorio, donde toda a información axudará a mellorar e axudar aos nenos na práctica deportiva. Dende a entidade boirense tamén quixeron agradecer a Emerson Ramírez a súa disposición para ilustrar aos asistentes cos seus coñecementos.